Raquel, son a gerente de Mar a Hostelería, que compón do Bar Noguera no Araño e o Manhattan en Rianxo. Pois eu decidín montar o meu propio negocio porque despois de 6 anos traballando para outros vin que pensaba que valía para este tipo de negocios e por lo menos sabes, se te sacrificas por algo que sexa para ti mesmo. Non é o mesmo facer 12 horas para outra persona cando ti vas cobrar igual, fagas 8 ou 11 ou 12 que sendo para ti mesmo, traballas de outra maneira, con máis énfasis. Gústame o que fago, non? En outros locales basábanse no típico traballar, poñer copas, tapas e acabouse. En cambio, no meu propio negocio, pois, queres sempre satisfacer ao cliente. Pois, vamos intentar mellorar neste aspecto ou noutro. Este local é un punto de encontro tanto para xente maior como para xente xoven, xa que ofrecemos diferentes cousas. Vas a un bar a outro, e todo o mesmo, non se diferencian en case nada. En cambio, se ti vas tomar algo, sabes que hai un humorista, sabes que podes pasar un momento agradable tomándote algo e vendo algo realmente en directo. Un bar do rural que se faga un concerto, de rock, pop, sabes? Pois eu penso que ten bastante ganche para a xente.